Bos días. Hoxe imos falar dun debate que ou polo menos dunha reflexión que debemos facer sobre as decisións que toman os alcaldes vou intentar exemplificar que as cousas non son tan doadas moitas veces, sen dúbida algunha, depende moito tamén da sensación, non realmente de algo obxectivo, senón de algo moi subxectivo, non? É evidente que os alcaldes, e o dicimos sempre, alcaldes, a clase política en xeral, concelleiros, presidentes de comunidade, dame igual, teñen que escoitar a cidadanía, teñen que escoitar a veciñanza. Iso é algo bastante, creo que é evidente. É complicado, porque non sempre se pode, porque ás veces ti sabes que o que te están contando, bueno, pues non é que este manipulado, pero é unha visión subxectiva, é o que lle pasa a alguén moi concreto. Entón, eso é algo bastante complicado, pero todo o que vas recolectando debería de servir para tomar decisións. Pese a eso, é dicir, pese a esa dificultade, todo o mundo ten ferramentas para saber o que pensa a cidadanía aproximadamente, o que pensa a veciñanza. Vou poñer un exemplo, en Santiago de Compostela hai como 40 centros socioculturais. Evidentemente, se ti fas unha enquisa entre os usuarios, sabes máis ou menos o que poden pensar os usuarios e sabes o rango de idade que pensa eso, é dicir, non son non é toda a cidadanía, pero é unha mostra bastante adecuada, porque desde os cativos que van aos centros socioculturais hasta as persoas maiores que van ás actividades, bueno, que duda cabe que aí tes unha referencia bastante clara. A que ven todo isto? Bueno, ven todo isto a que unha desas decisións, unha desas ferramentas foi a que tomou o Concello de Padrón recentemente, uns meses atrás, para saber que pensaba a cidadanía sobre o derbi asnal. O derbi asnal, para quen non saiba, é unha carreira de burros que se celebraba vinculada á festa do Santiaguiño. Celebrouse durante uns anos, antes, despois deixouse de celebrar o 24, no 2024 recuperouse esa carreira. A cuestión é que, cando se recuperou, bueno, xerou certa polémica polo presunto maltrato que podían ter os animais, os burros, por como se facía, etcétera, etcétera. Eh, Fixeron unha iniciativa, tiveron unha iniciativa moi interesante ao mesmo tempo, que era un concurso de sombrereiría, porque o derbi asnal, esta carreira de burros, naceu vinculada un pouco como parodia das carreiras de cabalos que hai en Ascot, no hipódromo tan famoso en Inglaterra, non, en Gran Bretaña. Entonces ali é moi habitual ver cando chega o Gran National, que é a proba estrela de todo o ano, as señoras con aquelas pamelas, non, e os homes cos seus sombreiros. Entonces aquí quíxose facer tamén algo así, que un pequeno concurso de chapuz. Pero bueno, isto é algo, digamos que tan esencial, pero interesante tamén, e que merece a pena ser contado, porque é unha iniciativa moi bonita e que ademais dou moi bons resultados. O caso é, fíxose unha enquisa e a maioría da población, creo que un 60 e tantos por cento, está de acordo con que se siga celebrando a carreira de burros. Entonces agora hai que mirar se se fai ou se non se fai, si realmente se paga pena, se os burros están ben cuidados. No 2024 a carreira organizou un pouco o Concello a Asociación do Burro Fariñento, unha asociación que intenta recuperar unha raza de burro moi típica daqui, de Galiza, e que evidentemente os coida e os mima, non? A carreira o ano pasado celebrouse no Espolón, non se celebrou polas rúas do Casco Vello, o cal é moi interesante, porque o chan que hai no Espolón de Padrón é máis terra, as rúas do Casco Antigo evidentemente son pedra, e eso pois dana, digamos, tamén as pezuñas dos burros, non? Entonces hai xeitos de facelo, e hai unha ferramenta para facelo, que é facer unha enquisa que estivo feita a través de ordenador, é dicir, que elixían unhas marxen de edad, unhas preguntas, bueno, estivo bastante ben feita. A cuestión e a reflexión, sobre todo en Padrón, por eso me interesa este exemplo en concreto, é a seguinte: en Padrón, durante moitos anos, nas festas de Pascua, instalouse unha praza de toros e había corridas de toros.
corridas de touros que nos últimos anos foron moi criticadas. Entendo que non é o mesmo unha carreira de burros que unha corrida de touros, donde vai a morrer un animal, donde creo que a maioría da sociedade está en contra delas, polo menos, eh, bueno, superamos xa esa etapa, non podelle gustar un cuadro sobre unha corrida de toros, eso non quere dicir que lle teña que gustar a corrida de toros. Pode gustarlle a plasticidade que ten nun momento dado, pero eso non quere dicir que lle guste a corrida de toros e que teñan que morrer os toros, non? A pregunta é: tería que facer o Concello de Padrón unha enquisa sobre si ten que haber ou non haber toros? Xa que fixo unha enquisa sobre si ten que haber ou non haber unha carreira de burros? É dicir, o paralelismo é evidente, son dous eventos con animais. Unha xente pensa que son maltratados e outra pensa que non, en grados moi distintos. A maioría da xente pode non querer a carreira de burros, pero tampouco cree que sexa un maltrato excesivo, non? Se coidan minimamente. A maioría da xente pensa que o maltrato contra o toro está fora de toda dúbida e fora de todo debate, pero desde un punto de vista práctico, político, do que teñen que facer os políticos, debería de facerse esa enquisa. Quero sempre digo aquí que os políticos teñen que escoitar a veciñanza e que teñen que usar as ferramentas para saber o que pensa a veciñanza, pero en este caso o político en Padrón, en calquera vila, xa, en calquera lugar, está tamén moi influenciado e moi condicionado pola sensación xeral. Hai unha sensación xeral, creo que bastante acertada, non? Pero unha sensación xeral de que a maioría da poboación está en contra das corridas de toros. Estas, faz unha enquisa a maioría. Non fai falta facer enquisa para saber que a maioría vai estar en contra, etcétera. Pero o certo é que hai que facela, ou non. Teríamos que facer esas preguntas ou non. Os políticos tamén están influenciados por ese run, que dicimos normalmente, non? Ese run da sociedade. E iso é bo ou é malo? Porque o mellor ese run non se corresponde coa realidade. E vou poñer un exemplo máis que non ten nada que ver con isto, pero que ofrece máis dúbidas. En Santiago, na Coruña, en distintas cidades que están co tema da taxa turística. O run é que a cidadanía o entende. Entende que haxa unha taxa turística e que se pague por vir de algún xeito a unha cidade que vas a usar. Eso se corresponde coa realidade? En que grado, que tanto por cento está de acordo, que tanto por cento pensa que non? Si fas unha pregunta relacionada con a ti importache si che fan pagar cando vas a outra cidade e despois pregúntanche si crees que na túa debería de pagarse, vas a contestar o mesmo que si che preguntan directamente xa se debe de pagar na tua cidade. Quero dicir, é unha enquisa bastante máis difuminada. É dicir, hai temas donde o run da cidadanía ás veces é o que transmite o propio político, outras veces non. É un tema para reflexión. Cando debemos de usar ferramentas como unha enquisa? Cando se debe de usar esa pregunta á cidadanía? En que contexto? Que validez ten eso? Necesita os concellos, que é do que falamos aquí normalmente, necesitan os concellos máis ferramentas para saber o que pensa a cidadanía? Ou aínda así é complicado porque non todo o mundo vai usar esa ferramenta, porque todavía queda unha parte da poboación que ten medo a pronunciarse, a opinar, a expresar as súas ideas. É un debate que o deixo enriba da mesa. Aí tedes as dúas posicións e aí tedes dous exemplos moi claros, non? A carreira de burros, a corrida de toros. Parece que todos temos moi claro cal é a opinión xeral, que non sabemos se é así. Aí queda, se queredes facer algún comentario, aí están os comentarios, se queredes, se vos gusta o que comento, podedes seguirnos, e se non, seguir lendo lindeiros, que é o que nos gustaría máis.